A UNED terá a súa sede permanente no edificio do antigo Hotel Miño. Esta decisión do padroado da Universidade a distancia permitirá ampliar o número de alumnos e aforrar os 105.000 euros anuais que custa o aluguer das instalacións que ocupan na actualidade no Forcán da Cámara de Comercio. En menos de 2 semanas a Deputación aprobará o anteproxecto para iniciar as obras no vindeiro mes. O presidente provincial amosou os membros do padroado o edificio que albergará a sede oficial da UNED en Lugo, unha proposta dun dos patronos, o alcalde da cidade, que ten dous claros obxectivos. Por un lado, ter un centro asociado con vocación de permanencia aquí na cidade e, en segundo lugar, que se poidan aumentar o número de titulacións que pode dar a universidade. Ubicado no entorno do Miño, preto da Universidade Presencial e ben comunicado ca autovía, a futura sede da UNED adaptarase ao novo marco universitario europeo e cumprirá as necesidades de aumento do número de matriculados que, segundo as previsións, pasará dos actuais 1.500 universitarios a 2.000 dentro dun par de cursos. Polo tanto, dunha mellora dun servizo de formación universitaria que se demostrou básico hoxe en día para moita xente en Lugo e que, a partir de agora, continuará crecendo e crecendo para o ben da formación universitaria lucense e tamén para o seu desenvolvemento económico e social. Logo de habilitar a partida económica no acordo adoptado no Pleno Provincial deste mes, a Deputación aprobará nos vindeiros días o anteproxecto para adaptar os interiores. Por tanto, nosotros estaríamos en disposición no próximo mes de poder empezar a obra si todo se move con normalidade, é dicir, a obtención de permisos, as partidas presupuestarias xa están habilitadas a partir do 19 de abril, por tanto, económicamente xa temos a resolución feita. Unha vez rematadas as obras, asinarase un convenio de cesión do inmoble á UNED. Titulados lucenses en paro poden optar a unha das 30 bolsas de emprego que oferta o Centro de Innovación Social en Lugo, que depende da Deputación. O prazo para presentar a solicitude remata este martes, 12 de abril. Os beneficiarios terán durante 6 meses un emprego remunerado facendo traballos tecnolóxicos en entidades sen ánimo de lucro. Estar empadroado nalgúns dos concellos da provincia, ser licenciado, diplomado ou poseer formación profesional relacionada cas actividades a desenvolver e estar en paro son os requisitos para poder optar a unha destas bolsas. O seu traballo, remunerado con 800 euros ao mes, desenvolverase en entidades sen ánimo de lucro que desexen desenvolver novos proxectos tecnolóxicos, como é o caso de varias asociacións empresariais lucenses. Sobre todo en una joven empresa en la que realmente está en su fase de desarrollo y es cuando la innovación sí se aplica con tiempo para obtener resultados, y por otra parte pues es incorporar un capital humano formado. Una labor sin ánimo de lucro que van a recibir estas empresas y a su vez pues los universitarios que tienen la oportunidad de tener el contacto directo con la empresa. No CETAL identificarán as necesidades tecnolóxicas e de produtos innovadores no sector agroalimentario e nas universidades de Santiago e A Coruña elaborarán unha guía de boas prácticas no emprego da administración electrónica e na creación de produtos e servizos informáticos dirixidos a empresas. Hacemos proyectos de máster en tecnologías TIC de nivel bastante alto y creemos que puede ser una muy buena oportunidad, y además van a ver tanto el mundo académico investigador como el mundo privado de empresas que están allí ubicadas. Os interesados deben descargar o correspondente formulario de inscrición na páxina web da Deputación e presentar a documentación no Rexistro Xeral da Institución Provincial antes do 12 de abril. A lista provisional de admitidos publicarase o 15 deste mes e a definitiva o día 20. Seguidamente, o 25 terán lugar as entrevistas de selección e o 28 farase pública a lista de persoas beneficiarias que comezarán a traballar o 2 de maio. Técnicos da Sociedade Urbanística Provincial, dependente da Deputación, acompañados polo alcalde da Fonsagrada, Argelio Fernández, iniciaron as medicións para comezar a construción da residencia da terceira idade desta localidade da montaña. Ademais, coñeceron o estado no que se atopa o edificio da Fundación Rois de la Peña, no que se situará a nova infraestructura. O centro ocupará unha superficie de preto de 1.700 metros cadrados e disporá de 25 prazas para residentes e 54 para os usuarios do centro de día. A residencia é prioritaria na Fonsagrada, onde o 40% da súa poboación ten máis de 65 anos. Os días 16 e 17 de abril terá lugar en Sober a Festa do Viño de Amandi. O certame celébrase desde hai 31 anos o sábado e domingo de Ramos. No 2000 a feira foi declarada Festa de Interese Turístico.
O programa inclúe precatas e unha cata oficial nas que se valorará a calidade do viño de Amandi, que poñen á venda as adegas desta subzona da Ribeira Sacra. Na praza do Concello, lugar oficial da feira, instalaranse tamén postos de produtos autóctonos e de artesanía, entre eles a olería de Gundibós. A lista de admitidos no proceso de selección das primeiras bolsas de artesanía e deseño da provincia poden consultarse no taboleiro de anuncios do Enludes e na web do Central. 15 persoas optan as 5 bolsas de estudos dotadas con 12.000 euros cada unha e un ano de duración. Por outra banda, comezaron os obradoiros de primavera do Centro de Artesanía nos que xa están inscritas 420 persoas. A solicitude de plazas aínda pode facerse xa que quedan vacantes en 10 dos 31 cursos ofertados. Os alumnos da Escola de Imaxe e Son da Fundación TIC presentaron no Círculo das Artes as curtametraxes fin de curso. Durante o acto, presentáronse os 2 traballos audiovisuais realizados na súa totalidade polos rapaces da promoción 2009-2011. Unha das curtas, titulada Aliendo, está baseada na historia de amor de 2 mozos de Asturias e a Fonsagrada. Nela traballaron 14 alumnos da EIS. A segunda curtametraxe, Vilacazáns, é unha truculenta historia inspirada nas snuff movies americanas. Neste caso, contou coa participación de 15 alumnos e un elenco de 13 actores, entre eles Alejandro Carro, coñecido pola súa participación na serie Padre Casares da TVG. A Federación de Asociacións de Veciños de Lugo organizou unha camiñada saudable para iniciar as actividades de primavera nos hortos do río Rato. No paseo participaron unhas 200 persoas, entre as que se atopaban os novos usufrutuarios das parcelas sitas nas beiras do afluente do Miño. A Federación de Asociacións de Veciños e Suplusa pretenden acondicionar máis terreo para reducir a lista de espera na que agora hai 60 persoas. Os participantes na ruta de sendeirismo xuntáronse no cruce da estrada do río Rato e a Tolda, onde uns 40 veciños recibiron os títulos de usuarios dos hortos do Rato. Porque nos pilla moi cerquita de casa e cando queremos a recoger unas lechugas ou así en un momento. O sea, moi bien, porque cogemos allí muchas cosas e moi ricas. Nos parece estupendo, estupendo la idea. A superficie cultivada é duns 4.500 metros cadrados, repartidos en 320 hortos. Cada vez son máis as persoas novas que solicitan unha parcela. Para tener, bueno, para poder plantar lechugas, cosas así, bueno, para que las crías también poco a poco se metan un poco en el mundo, me parece interesante y me apunté y bueno, y me llamaron. Rematada a entrega dos títulos, os veciños recibiron algúns consellos para poñelos en práctica durante a camiñada polo cinturón verde de Lugo. Andar despacio, andar buscando al ritmo y tu corazón vaya tranquilo y sobre todo llevar ropa suelta que nos permita andar sin ahogarnos. A Federación Veciñal organizou a andaina para principiar as actividades de primavera nos hortos e promover prácticas de vida saudables entre os lucenses.